parece que foi a acudir a mercar ou a consumir droga nun domicilio onde estaba unha parella e tardaba moito, non daba saído, e a partir de aí recabou información, recabou indicios e con autorización judicial procedeu a entrar no domicilio e ali atoparon a situación na que unha persoa estaba sendo sometida contra a súa vontade a retención e que parece que presuntamente había unha parella que era a que o estaba obligando e amenazando e incluso agredindo. A Civil mantén aberta unha investigación tras liberar un home que estivo secuestrado durante 2 días no Carballiño. Durante o seu cativerio, o home sufriu malleiras, verteron amoníaco sobre el e mesmo foi ameazado cunha motoserra. Os axentes detiveron os seus secuestradores, un home e unha muller. Ela tratou de fuxir polos tellados. Todo apunta a que a detención ilegal da vítima se produciu por un asunto relacionado coas drogas. Ola, boa tarde, xoves 25 de xuño, benvidos ao Galicia Noticias. O xuizo que esta mañá se ia celebrar en Pontevedra contra unha nai e a súa parella acusados de maltratar gravemente o seu bebé aprazouse ata o vindeiro 17 de decembro. O menor chegou a estar en risco vital grave, mesmo se temeu pola súa vida. A sesión suspendeuse porque os acusados alegaron que lles faltaban probas por presentar. Enfróntanse a penas de ata 20 anos de cárcere. A familia do bebé reclama xustiza. Máis que nada que se faga xustiza, porque por moita pena que pidamos, o tema está que os daños psicológicos e físicos que ten o neno, eso ao final vai a quedar marcado en certo modo, non? Entón, nós o que queremos sobre todo é que se faga xustiza, que se demostre que realmente que sí que foron eles. Nos anos que teño nunca vi unha granizada así, jamás. Espectáculo tamén, porque tiñamos toda a parte de atrás chea de pelotas que parecían, xa te digo, pelotas de golf. Aquelo poñía medo. Do guardaría abaixo, que lle rompeu o canelón, que lle desfixo, tiña fotos con os pedrolos. É que foi tremendo, a despedida da calor destes días tivo un peche case dramático. Son imaxes da Sarabiada gravada por veciños da Coruña, de Oleiros, de Aranga, de Mos, Lugo, nas rúas, en xardíns, piscinas. Foi tan impresionante que nos chegaron minutos e minutos de imaxes á redacción do Galicia Noticias. Algún deste pedrazo chegaba case aos 5 centímetros de diámetro. E os encoros galegos están estes días en probas, fan simulacros para comprobar os seus sistemas de seguridade. Poñen en funcionamento as sirenas para comprobaren que todo funciona correctamente e tamén para que a veciñanza coñeza o ruído e saiba actuar en caso de emerxencia. E ali comprobamos que se escoita perfectamente o mensaje de que é unha prueba e que se escoita perfectamente a sirena durante todo o tempo. A dona da casa contra que se esnafrou un camión en Guitiriz queixase do acontecido. O condutor circulou polo centro urbano e meteuse por rúas estreitas provocando estragos ao seu paso. Continuou a súa marcha pero localizárono cando estaba aparcado na estrada principal. Ademais dos danos da vivenda, tamén tirou con sinais de tráfico e estragou un coche. Había un camión que dando marcha atrás había llevado un muro y nos había tirado parte de la terraza. Vinimos y aquí estaba todo, luego llamamos a la Guardia Civil y bueno, ya no sé lo que pasaría. O condutor circulou polo centro urbano e meteuse por rúas estreitas, provocando, como ven, estragos ao seu paso. Continuou a marcha, pero localizárono cando estaba aparcado na estrada principal. Esta mañá estaba previsto o inicio do xuizo contra a nai dun menor que supostamente maltratou gravemente o seu fillo d'1 ano cando o seu compañeiro sentimental. O bebé chegou a estar en grave risco vital, mesmo teméndose pola súa vida. Agora reside co seu pai biolóxico, aínda que os primeiros 12 meses de vida estivo ao cuidado da súa familia materna. A sesión suspendeuse porque os acusados argumentan que lles faltan probas por presentar. O proceso adiouse ata o vindeiro 17 de decembro. Fiscalía pide 20 anos de prisión. Prisión provisional comunicada sen fianza para o detido en Carballo por agredir un mozo nunha terraza a pasada fin de semana. O suposto agresor rompeulle os dous brazos cun pau á vítima. Segundo trascendeu, estaba tomando coa súa parella nun bar algo cando se achegaron 3 persoas, 2 mulleres e máis un home, e comezaron a agredilos. A Garda Civil abriu unha investigación por estes feitos. O xulgado tamén ditou orde de afastamento para as 2 sospeitosas en participar no ataque.
E acabamos de saber que o xuíz dita liberdade provisional pro mozo que facilitou a navalla que acabou coa vida de Joel Quispe na Coruña. Yared Gestal terá que comparecer nos xulgados os días 1 e 15 de cada mes, mentres a sentenza non sexa firme. Declararon o culpable de asasinato por entregar a arma a José Luis Franco, autor da cuitelada mortal. Dous detidos no Carballiño acusados de secuestrar, golpear e ameazar cunha motoserra unha terceira persoa por unha suposta débeda de drogas de 500 euros, Laura. Sí, todo aconteceu aquí nun edificio desta rúa Castelao do Carballiño, onde supostamente retiveron un home dende a noite do pasado sábado ata este luns, que foi liberado pola Garda Civil alertada pola nai da suposta vítima. O home relatou que durante o cautiverio recibiu varias malleiras e chegaron a ameazalo cunha motoserra mentres lle reclamaban unha débeda de 500 euros. Hai unha segunda persoa detida por estes feitos, unha muller que fuxiu da Garda Civil polos tellados de edificio de 5 andares. Ambos ingresaron en prisión provisional por estes feitos tras prestar declaración ante o xuíz. A tranquilidade desta rúa Castelao do Carballiño rompeuse o pasado luns, cando a Garda Civil chegou para liberar unha persoa retida neste edificio. Un guardia civil estos con pasamontañas e tal, plantáronse 3 coches destos que van cas defensas xa para entrar, e daqui non saliron hasta o martes á noite. Sí, foi un despliegue bastante grande. Desde o luns pola tarde ata o martes pola noite? Mais ou menos, sí que foi detención ás 2 da mañá. Os axentes atoparon nunha das vivendas do último andar un home que manifestaba ser vítima dun secuestro dende o sábado pola noite. Asegurou que nos últimos 2 días unha parella o retivera reclamándolle 500 euros e ao non responder as súas demandas botáronlle amoníaco, mallaron nel e mesmo chegaron a ameazalo cunha motoserra. Sei que estaba alguén retido porque tiña un deuda de 500 euros e pegaron e amenazaron con motoserras aquí nun piso. Foi, un de cine, foi un de cine, intentaron escapar por un tellado, sei que unha tipa, pero, ao final colleron os dous. Os presuntos autores destes feitos son un home de 30 anos e unha muller de 28 que estaban na vivenda cando irrumpiu a Garda Civil. Ela tentou fuxir polos tellados perseguida por 3 axentes que a detiveron na terraza do edificio lindeiro. Na fuxida desfíxose dunha bolsa con 50 gramos de cocaína. O suceso ten sorprendidos os veciños. Sorprendida, e hasta mo dixe unha sobrinha. Que pasa en tu edificio? Pois que eu sepa non pasa nada. Pois hai moita policía por aí. Quen imaginaba, claro, todo aí ben tranquilo, hai 16 anos que vive aquí, que pasou nada. Os detidos están acusados de detención ilegal, agravado a modalidade de secuestro, lesións, ameazas e tráfico de drogas. Se estaba consumindo droga e, por lo visto, o consumidor estaba sendo extorsionado para que entregasen máis cartos do que tiña previsto entregar. Entón, a partir de aí creouse ese conflito e houve unha presión familiar, reclamáronselle máis cartos, despois de haber consumido droga non o deixaban salir porque lle exixían máis cartos. Non se trata tanto dun secuestro deliberado, sino que el a víctima presuntamente estaba ali en este tipo de situación. Tras prestar declaración ante o xuíz, decretouse prisión provisional para os 2 detidos. Detiveron un home na Coruña por presuntos malos tratos á súa parella. O detido foi apresado despois de guindarse por unha fiestra dun primeiro piso situado na Agradorzán. Polo momento descoñécese o estado de saúde da vítima. O presunto agresor tivo que ser trasladado ao hospital baixo custodia policial despois de saltar pola ventá. O Concello de Abadín, en Lugo, denuncia ser vítima de continuas sabotaxes na maquinaria municipal. Dende o consistorio fan un chamamento á colaboración cidadá para poder identificar os autores dos actos de vandalismo que están padecendo. Picadas de rodas, estragos nos motores de algún camión municipal, danos nos robots que cortan o céspede, son só algúns dos exemplos, dos ataques que levan sufrindo dende hai tempo. A Administración local calcula que as perdas xa superan os 20.000 euros. E segundo intento de roubo nunha céntrica tenda de Larpeiradas de Pontevedra, a súa propietaria, Noeli Medina, considera que o ladrón é o mesmo porque empregou o mesmo modus operandi, cunha gran pedra bateu nos cristais e logo deixouna no mesmo sitio que no roubo anterior. Unhas rabuñaduras no cristal deixou esta vez o ladrón de Larpeiradas de Pontevedra. Noeli está totalmente convencida de que é o mesmo ladrón de principios de mes, porque empregou unha pedra moi parecida de grandes dimensións que deixou no mesmo lugar que a pasada vez. 25, esta vez un poco más tarde,
y trajo la misma material de la piedra de la otra vez. O sea, que es el mismo sujeto, el mismo operando, pero esta vez no llevó nada. O mesmo tipo de pedra e dicías que o deixou no mesmo sitio, ¿no? Sí, en el mismo sitio lo dejó, allí, en el mismo lugar de la vez pasada, igualmente. Y bueno, ahora la policía está otra vez con los trámites a ver si se puede identificar. Desta volta, o home non demasiado alto e de boa presenza non conseguiu romper o cristal. Axiña saltou a alarma nin tampouco levar galdrumadas, cartos, uns 300 euros e paquetería, como a outra vez. Sí. Yo creo que superaron los 1000, porque solamente el montaje de la puerta, el cristal, perdón, fue 500 pavos, más el herraje el herraje que dañó, más los paquetes, más lo que había en caja, ¿sabes? Ya eso suma. En paquete me imagino que sería mucho, porque en los vídeos sí se vieron que eran paquetes de zapatillas, más que todo lo que sacó. Tugarrás está en pleno centro de Pontevedra, na Milla de Ouro da cidade. A súa propietaria considera que a zona precisa de maior vixilancia, sobre todo os domingos e festivos, cando menos persoas hai nesta zona da cidade. Más vigilancia, el organismo competente de seguridad tiene que estar más, ¿cómo decirte? A ver cómo... No es solo andar en patrulla, ¿sabes? Es como que tener algunos sitios, casetas, ¿verdad?, de vigilancia, de policía, específicos, porque así es más fácil ellos trasladarse, porque el problema es que cuando tú llamas a la policía 3 horas o 2 horas después que llegan, y no lo ves normal, ¿sabes? Entonces, hay cámaras afuera, pero no están autorizados para ellas. Entonces... O anterior roubo na céntrica tenda de Lambetadas foi o pasado 3 de xuño deste mesmo ano. Dende o 28 de maio leva abandonado este coche na estrada comarcal que une o Val do Dubra con Santiago. Un condutor tivo nunha curva desta vía un accidente dende entón, nin quen se fuxo cargo da retirada do vehículo. Contámosles máis, nuns minutos aquí no Galicia Noticias. Pois todos os que transcorrimos por aí, pois obviamente somos coñecedores do perigo que supón ese vehículo. Son imaxes do accidente dun tráiler cargado con electrodomésticos que sufriu un accidente esta mañá no concello coruñés de Cabanas. O vehículo circulaba pola zona de Santa Cruz do Salto cando saiu da vía e caeu por este desnivel de 30 metros. O condutor quedou ferido e trasladaron ao hospital, aínda que puido saír polos seus propios medios. O operativo permanece na zona traballando na retirada deste camión. Por outro lado, a estas horas están en marcha os traballos para retirar o barco de 13 metros de eslora que encallou en Catoira no río Ulla. Imos en directo ata ali para sabermos a última hora. Contanos, Alejandro. Si, Alberto, e desta hora queremos ensinarvos a imaxe en directo porque agora mesmo unha embarcación de características moi similares ao que está encallado pois está intentando levar de novo a auga esa embarcación encallada, aproveitando a suba da marea, pero segundo nos indican os veciños vai ser unha tarefa bastante complicada. Levan esa posición dende a noite de San Xoán, foi o patrón doutra embarcación o que deu o aviso aos servizos de emerxencia e indicou que non había persoas afectadas. Ata ese punto desprazouse un amplo operativo que, ademais de comprobar que non había ninguén no interior, tamén comprobaron pois que non existía ningún risco en canto a fugas de combustible. Agora, segundo nos indican, ten que ser a armadora a encargada de retirar esta embarcación desa zona onde está encallado, pero segundo nos indican os veciños, onte xa levaron a cabo eses traballos, pero sen ningún tipo de éxito, e como vos estamos amosando agora mesmo en directo, hai unha embarcación dunhas características moi similares a que está encallada, pois está intentando tirar para que poda volver á auga. Pensei que era un trator de aí, que estaba aí embaixo, pero o trator que foi desta hora aí. E sentía, cagábanse en Dios, me cago en Dios. Dixen, ai, mi madriña, como xuran, Dios mío. Pero facía moitísimo ruido. O motor petardeaba fuertísimo, que foi o que, senón, non te dabas conta de que estaba pasando eso. O ruido foi o que alertou, porque viña sin luces, viña sin nada. Seguimos con máis cousas aquí no Galicia Noticias. Os encoros galegos están estes días en probas, fan simulacros para comprobar os seus sistemas de seguridade. Poñen en funcionamento as sirenas para comprobar que todo funciona correctamente e tamén para que a veciñanza coñeza o ruido e saiba a actuar en caso de emerxencia.
O río Xallas era, como todos os días, un remanso de paz e tranquilidade no encoro da fervenza, entre Dumbría, Mazaricos, Vimianzo e Zas. Pero hoxe non era un día normal, era un día de probas. Un simulacro rompeu a paz. Primeiro, un aviso. Isto é un simulacro, unha proba. Pruebas del sistema de aviso a la población para riesgo de inundación. Despois, a alarma. Se avisa, hay un anuncio previo en el que se dice que esto es una prueba y a partir de ahí pues el sonido sería, o sea, todo lo que sucede después sería lo que sucedería en caso de evacuación. Es una prueba para que conozcan el sonido, que cuando, bueno, en caso de que hay que evacuar a la población, pues que sepan qué tienen que hacer. Mentre soan as sirenas, varios operarios acoden a puntos estratégicos río abaixo para comprobar que nas ribeiras escoitan ben as alarmas. Rematada a proba, reúnense para comprobar que todo funciona. No meu caso estiven a 5 km da presa, na ponte que cruza Ponte Olveira, e ali comprobamos pois, que se escoita perfectamente o mensaje de que é unha prueba e que se escoita perfectamente a sirena durante todo o tempo. Para iso, bueno, pois facemos uso destes aparatos que son uns sonómetros. Con estes podemos medir pois, o sonido ambiente que hai antes de que sonen as sirenas. No momento que facemos sonar, pois medimos que hai un pico de decibelios e así podemos poñer un valor, non? Un valor numérico a canto sona. Todo funciona. A auga do Xallas segue correndo cara ao mar. Un camión causou serios danos no muro dunha casa en Guitiriz. O condutor circulou polo centro urbano e meteuse por rúas estreitas, provocando danos ao seu paso. Non é a primeira vez que esta vivenda, un dos edificios emblemáticos a carón da estación de tren de Guitiriz, sofre danos no exterior por causas alleas, pero sí é a primeira vez que a estrutura resulta con máis estragos por culpa dun vehículo. Desta volta foi un camión de gran tonelaxe. Encontreime con toda a situación e todo o barrio alterado, porque foi moito e moi espectacular. Nos avisaron diciendo que había un camión que dando marcha atrás había llevado un muro e nos había tirado parte de la terraza. Semella que o camión se meteu polo centro urbano e circulou por rúas estreitas ata chegar a este punto, onde non foi quen de manobrar con soltura. Igual los GPS, porque no es la primera vez que camiones se han metido y lo dicen, no les dan de que esto está cortado, y en vez de ir por la nueva, se vienen por aquí. Claro, pues para un camión o un tráiler, el venirte para acá y maniobrar es muy difícil. Contaron que un camión que tiña un remolque importante e que baixou por esta rúa e que quiso maniobrar. Un camión que fixo unha maniobra complicada e bueno, eso levouse por diante os dous muros e parte afectou o meu coche tamén. A máis tamén causou danos en coches que estaban aparcados e nos sinais de tráfico, pero a pesar dos estragos ocasionados, o condutor non parou e continuou a súa marcha. Finalmente foi localizado nun tramo da estrada principal. Non parou. Pero bueno, algún veciño chamou a Guardia Civil e xa o detiveron. Vieron la matrícula, otro chavalito que también estaba y que también parece ser que debió de ver algo, tomó la matrícula y, bueno, no sé, cuando vino la Guardia Civil al rato nos dijeron que estaba localizado. Os veciños desta vivenda están fartos dunha situación que viven con demasiada frecuencia, por iso insisten na necesidade de sinalizar este tramo de acceso tan complicado para impedir a circulación por esta zona. A calle necesita 2 señales de calle cortada, esta zona, arriba na carretera e por esta outra parte para que non se volva a repetir o que ano tras ano está ocurrindo, porque esta vez foi o peor de todo, pero xa non é a primeira vez. E mentres agardan que se repare o antes posible este muro. Xusto acababan de arranxalo para amosar o grande esplendor deste antigo establecemento hoteleiro, hoxe residencia dos descendentes da familia propietaria.
Dende finais de maio leva abandonado un coche na estrada provincial que une Val do Dubra con Santiago. Un condutor tivo unha curva desta vía, deu mal unha curva nesta vía tendo un accidente e ninguén se fixo cargo da retirada do vehículo. O Concello non ten competencias e insta a que os responsables actúen canto antes porque está nun sitio moi perigoso. Nesta curva, nunha estrada moi transitada, a principal vía de comunicación que une Portomouro con Santiago de Compostela. O 28 de maio, hai case un mes, o condutor deste vehículo, xa abandonado, saiu da vía e foi parar contra a barreira de protección. Desde entón, ninguén se fixo cargo da súa retirada. Actuamos sinalizando e mantendo a zona segura. E unha vez que se planteou a retirada do vehículo, detectouse que era un vehículo asegurado, que contaba tamén con ITV, pero era un seguro portugués, un vehículo ademais de orixe portugués, o que impediu que naquel momento non se puidese retirar o vehículo. E á espera de que se faga están desde aquela. O Concello non ten competencias e preocupa especialmente o lugar onde quedou, moi perigoso, sobre todo para os vehículos que circulan en dirección Val do Dubra. Na beiriña da carretera, nunha zona moi perigosa, trasladouse tamén a cuestión, como xa era previsible o estar o sinistro á Garda Civil de Tráfico. Ante esa situación, mantemos a sinalización, pero descoñecemos que pasos se van a dar, polo que se ve, debe de haber diferentes problemas, ao mellor burocráticos, a ser un seguro de outro país. E digo, isto según nos trasladou o condutor e a Garda Civil naquel momento. E nós, non podemos actuar nin nun vehículo que é privado, nin tampouco nunha estrada que non é municipal. Neste caso, terá que ser, xa digo, a propia administración que é a titular da vía. Para poder retirar eses vehículos ten que ser con unha grúa, ben a través dos pertinentes seguros, ou senón no caso de que non haxa seguro polo motivo que sea, os propietarios, porque o vehículo ten un propietario, terá que facerse cargo desa retirada. Sexa como fore, sexa quen sexa o responsable, esperan que se fagan cargo canto antes porque o vehículo na vía supón un perigo constante para os condutores. E xa notarían a baixada das temperaturas porque Galicia despediuse xa da vaga de calor, pero fixo cun episodio meteorolóxico que sorprendeu a moitos reyes. Sí, esta mañá toda Galicia acordou con temperaturas máis frescas e van seguir baixando esta noite, porén as primeiras horas da madrugada aínda ía bastante calor. Rexistráronse, por exemplo, temperaturas mínimas no Barco de Valdeorras de 27 graus e 23 nas Pontes. Pero, como dis, Galicia xa se despediu da vaga de calor e fixo cun episodio tan inesperado como chamativo. Veciños de varios concellos da provincia da Coruña contábannos que onte, contra as 8:30 da tarde, comezou a caer sarabia do tamaño de pelotas de golf. Son imaxes da sarabia gravada por veciños da Coruña, Oleiros, Saranga, Mos ou Lugo nas rúas, xardíns, piscinas. Ninguén quedou sen inmortalizar este fenómeno meteorolóxico. De repente, eses pedruscos, que eu os anos que teño, jamás. E nos dio tempo a quitar o neno da piscina, que estaba na piscina. Se lle cae unha bola desas, mi madre. E me asustei moito porque teño onde tendo a roupa un telladiño de plástico e empecé pensei que se me caía a casa encima, non? E dime a miña nai: Valeria, que hai un tornado! E eu lle dixo: non, que é unha tormenta! Entón, nos botamos a reír, non sei que, e os xeos eran así, así. Aquelo puñía medo. Algún pedrazo mesmo chegaba aos 5 centímetros de diámetro. Pero había así e así de grandes, porque había redondas, pero había outras que eran redondas pero planas ao outro sentido, que eran grandísimas. Espectáculo tamén, porque tiñamos toda a parte de atrás chea de pelotas que parecían, xa te digo, pelotas de golf. Tras varias xornadas marcadas por temperaturas excepcionalmente altas, varias zonas da comunidade rexistraron fortes treboadas que estiveron acompañadas de abundante aparato eléctrico e grandes pedras de xeo que deixaron abondosos danos materiais en moitos lugares galegos. Temos 2 árboles de naranxas e deixounos pelados. Se acaba de marchar un home que é o do Anduriña, o do bar dali abaixo, que lle rompeu canelón, que lle desfixo, tiña fotos con os pedrolos do... Destrozada total, pimientos rotos, bueno, pero que se fai? Por iso, moitos condutores buscaron abrigo onde boamente puideron, como nesta gasolineira de Cecebre, en Cambre.
Todos amontonados que viñan de camiño, entonces, bueno, refugiábanse aquí pois para non ver esas pedras que caían, pero parecían pelotas de golf. Un par de coches, sin mal non recordo, joroboulles a luna. E a Julio, e non foi o único, a Sarabia crocoulle o coche. Que a mí pillou por aí arriba lavando o coche, e menos mal que me tiene debaixo, pero ainda así ten unhas cuantas abolladuras debaixo. Furaronlle por riba o copo, baixaronlle para baixo. O granizo? Sí. Mal a furgoneta do meu xenro de traballar tamén estaba aí toda furada. Esta tarde toda Galicia vai seguir en aviso amarelo por pedrazo e lóstregos que irán remitindo segundo avancen as horas e quedará máis concentrado na provincia de Lugo. E dende Boborás, na provincia de Ourense, chegannos unhas imaxes que son curiosas, pero ollo, que cada vez son máis comuns, a dos xabarís paseando pola rúa como se nada. Foi concretamente en Vilachá. Os veciños estaban celebrando San Xoán cando recibiron unha visita bastante inesperada. Un xabaril que mesmo comeu das sardiñas que lle deixaron comer os festeiros. E sen medo ningún aos que estaban ali presentes. A verdade é que é algo inaudito, pero pasou. E despois de moitos meses de formación e preparación, os futuros policías locais de 18 promoción da Academia Galega cumpriron unha das súas últimas prácticas, realizando outro tipo de experiencia. Os 109 alumnos conviviron cos seus profesores e afondaron nos valores humanos que lles ensinaron. 87 homes e 22 mulleres futuros axentes que integran a nova promoción de policías locais convertéronse estes días en peregrinos do camiño como peche simbólico de parte da súa formación na Academia Galega de Seguridade Pública. Atopámolos hoxe no último tramo de Padrón a Santiago. Camiño e pedagogía, como se conxuga? Pois con paciencia, no, pero é todo porque os valores que lle dá o camiño como final, compañeirismo, esperar uns por outros, todo o que significa, todo o que leva, esforzo, moito esforzo. Facer o grupo cas 109 persoas que vamos aquí é o máis importante. Acabar a academia, acabar con esta xente que é espectacular é o importante. E onde che toca a ti? Lugo. Son de Lugo e vou para Lugo. Moi ben. E ti? Ourense. Son de Lugo, pero vou para Ourense. Moi ben. Experiencia? Moi boa, moi boa. Aquí é un momento de xuntarnos todos e despedirnos como ten que ser. É unha experiencia brutal a nivel compañerismo, a nivel conocernos máis como personas ya humanas, ya no como estar metidos en unha academia. Xunto aos seus profesores, os 109 alumnos en prácticas descubriron novas experiencias despois de compartir meses de formación nas instalacións da academia, impulsados por valores de convivencia e de compañerismo. Eu quería acercarme moito máis a eles, coñecer de cerca cales son as historias reais que hai detrás de cada un deles. Disfrutar da compañía dos nosos compañeiros, da xente que che pregunta que, como imos todos iguales vestidos, pregunta, vos de onde vides? Ese compañerismo que só temos a xente de Galicia. Para mí personalmente era unha promesa que fixera de rapaz facer o camiño e tamén represento o que é o final da formación. Eu vou para Sarria, son de Tordoia e, bueno, moi contenta de ter xa a plaza. Sí. Estás contenta con esta profesión? Moitísimo. Sempre o quixen desde que era pequeniña. Xuntando emocións, ilusión e forzas, prepáranse para tomar posesión dos seus próximos destinos por toda Galicia, cando se gradúen para ser os novos policías locais. Sorte e bo traballo. E venderonse en tan só 3 minutos as primeiras 500 entradas para o concerto de Deep Purple en Vigo. Foron as que estaban disponibles na web, pero houve moitos que decidiron optar pola venda presencial e facer cola en Castrelos. Hai quen pasou toda a noite no parque agardando para conseguir un dos 2000 tickets que venderon pola mañá. Sairán outros 2000 á tarde. O concerto é o primeiro do Bran neste auditorio ao aire libre o 2 de xullo. Pois levamos desde as 11 da noite, 10:30, 11, con chuvia, 3 chaparróns que nos caíu, pero bien. Pois son unha boa filla, porque é o grupo favorito do meu pai. Hai que estar. O rock non ten idade. 4, nin máis nin menos, as que me daban. Había que estar, claro, hai que estar porque bueno, os vellos rockeros nunca morren, non? En Viveiro traballan xa arreo para chegar preparados a unha das citas do ano, o Resurrection Fest, que comeza o próximo mércores. Viveiro quenta motores xa para un dos eventos máis esperados do ano, o Resurrection Fest, un festival que xa é referencia a nivel nacional e que atrae a preto de 150.000 persoas ao concello lucense en 4 días cheos de música. Os hotéis da zona esperan un cheo absoluto.
Está completamente reservado, fully book. Todos los 4 días que duran el festival está a tope. Ollo porque isto xa ven de lonxe. Levan moitos anos co hotel cheo por estas datas e con clientes que son moi fiéis. Mucha gente de la que se marcha ya reserva el día del check-out, el día que se va, ya reserva para el año siguiente. La mayoría de la gente. Luego, obviamente, pues que esté ya confirmada la reserva desde marzo. Entre os veciños de Viveiro, boas caras. Levan xa 20 anos cos amantes do festival e nunca tiveron maiores problemas. Todos son benvidos. Por supuesto, porque hai xente moi tranquila, non suele haber barullos. Boa xente, eso sí que é verdad. Non polo de agora, todos os anos que viñeron, eu xa fai tempo que estou aí, pois vexos pacíficos, charladores, boa xente, en general boa xente. Ainda que hai cantidad de xente, pero bueno, que prácticamente pois ven, porque eles son ordenados, non forman bulla, veñen ao deles, é moi ben, moi ben. No hotel confirman tamén que teñen variedade en canto ao perfil do visitante. Non todos son mozos. Tenemos un poquito de todos. Tenemos desde padres a hijos, gente de todas las edades, desde más jóvenes hasta más mayorcitos y todo tipo de persona. Notan tamén o efecto os comercios. Son días que poden compararse incluso coa Semana Santa. En comercios, en locales, es bueno para toda la zona de la Mariña. Aumenta mucho la gente. De hecho, yo creo que cuando es el Resurrection es donde el pueblo más nota el crecimiento. A nivel de todo, de compras, de movilidad, todo. Polo momento son xornadas de montaxe, pero a partir do próximo mércoles Viveiro recibirá grupos como Sabaton ou Iron Maiden. 4 días de música positivos tamén para o comercio local. O turismo náutico non para de medrar, como a quen di acaba de comezar o verán, e xa hai portos deportivos que teñen comprometido o total dos amarres dos que dispoñen. Cada vez parece que máis xente aposta por pasar un verán a remollo. Semella que o turismo náutico non para de medrar. Proba diso é que se non temos praza en propiedade ou alugada, atopar un amarre para este verán non vai ser tarefa doada. Neste porto deportivo de Sanxenxo hai meses que colgaron un cartel de completo para os 2 vindeiros meses. A xente quere asegurar ter sitios. Antes nin había tanta demanda, nin a xente ao mellor tiña con tanta seguridade a planificación das súas vacacións ou dos seus momentos de ocio. Ahora non, a xente xa sabe o que quere. Planificar con antelación para asegurar un amarre é o que fai quen quere pasar un verán a bordo dunha embarcación e o atractivo das rías fai que a demanda medre ano tras ano. As condicións climáticas son moi boas, a navegación é moi boa. Os veranos aquí son fáciles para navegar, entonces a xente está moi cómoda. Hai moita xente do norte que se achega a Rías Baixas, falando do ámbito autonómico, claro, que se achega a Rías Baixas para pasar unha tempada cas súas embarcacións. Quen opta por este tipo de turismo adoita pasar entre unha semana e 15 días do verán amarrando en distintos portos. Trasladanse dende calquera punto, pero últimamente destacan os que veñen desde o norte de Europa. Hai moita xente europea, franceses, irlandeses, ingleses, noruegos e holandeses, que sobre todo en esta época do ano, ahora a principios do verano, recalan moito nos portos das Rías Baixas. Bueno, en xeral en todo Galicia, en Rías Altas, van costeando e van parando. Acaba de empezar o verán, pero en portos como este de Sanxenxo agardan unha boa temporada con moito tránsito procedente de distintos puntos da comunidade. A partir da segunda quincena de xullo ata finalizar a primeira quincena de agosto é xa máis tránsito nacional, o sea, temos o que é do norte de España e o que é o autonómico, e moito portugués que sube hasta Rías Baixas porque as condicións son moi boas. A náutica recreativa, unha boa maneira de pasar o verán a remollo. E ollo a queixa dos veciños nunha rúa de Lugo. Protestan por ter os bancos mirando cara á parede. Din que se senten como se estivesen castigados. Os veciños da rúa Aquilino Iglesia Alvariño de Lugo teñen un problema a hora de tomar o aire nos bancos. As vistas son á parede. De cara á pared, como nos facían no colegio cando éramos pequeniños. Castigarnos mirando para a pared, pois agora que vamos maiores, agora tamén nos siguen castigando mirando para a pared. Parece que nos castigan mirando para a pared. Deberan de estar postos do outro lado, o sentido contrario. Estamos de espalda a todo lo que sucede. Lo que tenemos de frente cuando te sientas a conversar con tu pareja o con un compañero de trabajo, un amigo, lo que sea, te queda de frente el edificio y de espalda a la calle, a los carros, a las personas. Y es verdad que sí que da la sensación de que estamos castigados de espaldas a la realidad.
Xa ven, pensamento mayoritario na rúa entre uns veciños que teñen moi clara cal sería a solución. Se falta ponerlo de frente a la vista. A la vista para que cuando uno se sienta a refrescarse, ve los carros, ve el paisaje, la naturaleza, todo ahí. Estarían mejor mirando para el otro lado, pues porque hay más visión, más distracción y eso. Se os poñeran ao contrario, por exemplo, tiñan máis visibilidade, máis... mellor ver, vamos. Pero así non é... A mí non me gustan así, non? Para os veciños existe tamén outro problema. Ao estar de costas á estrada, non poden ver se un coche vai cara a eles, e non sería a primeira vez. Están os bancos ao revés, se ven un coche de arriba, están aí sentados, que xa un día veu había aquí un banco antes, e viñera o coche para aquí, e bueno, pegoulle ao banco e rompeu-no todo. Quero dicir, eu que o deixaron moi mal. E os de aí de abaixo, pois está mirando para as casas, que debían estar mirando para a calle, que é o normal. E bueno, non o vexo lógico. Iso sí, como todo na vida, sempre temos alguén que o ve todo ben. Me siento ahí, cuando vuelvo me siento, y para mí están bien. Unha señora que só busca descansar, aínda que, como ao resto dos seus veciños, opina que, dándolle a volta aos bancos, verían a vida doutro xeito. A ver, un pouco de razón sí que teñen. Ben, ata aquí as historias do Galicia Noticias. Quedan xa co telexornal e que pasen unha feliz tarde, aproveiten que non fai tanta calor. Boa tarde.